revisar unha das actas que aprobamos para ver o que pon aí, se o ves, non? Pero, bueno, fundamentalmente, nos fixemos a pregunta se estaba prescrito, ti dixéchenos que non, que os abogados decían que non estaba prescrito, e nos o que pedíamos é se esos abogados o podían facer por escrito, non? E dixeche que sí, que non había ningún problema. Eso foi o que ocorreu. Vale, fai tempo, entonces, imagino que... Pensei que me falabas do último pleno, por eso... No, que va, o último pleno xa decidimos non preguntar por él, porque eran tantas as preguntas que había que eso deixámoslo. Sí, preguntaxe. No último pleno, bueno, eu creo que foi o anterior máis, fai 4 meses, da igual. Pero o importante é, nos insistimos, se está prescrito ou non está prescrito e se podemos ter ese informe por escrito, porque entonces as nosas reclamacións terían que cambiar. De reclamarlle ao Ministerio, teríamos que reclamarlle a outra xente, non? Entonces, en calquera caso, nos insistimos nesos 53 millóns de euros, non? Vale, pois nada, decirche que eso, pedir disculpas, se foi pedido por escrito, non recordaba, vos pasaremos por escrito a información, de todas formas, en canto teñamos información, bueno, eso sí que vos lo veño dicindo en todos os plenos, se fará unha comisión, unha reunión para falar deste tema, que obviamente tamén se vos pode pasar por escrito, pero faremos unha reunión para falar e para ver cal é a situación. Bueno, preocúpanos o tempo que vai pasando, non? E que non vemos tampouco nin a luz siquiera ao final do túnel, non? A nos tamén, de feito, na última conversa que mantiven, neste caso, coa técnica de ACON, porque además ela mesma me decía que había moitos concellos que habían perdido interés. A nós, sinceramente, si yo trasladei, sí que nos preocupa porque cada vez pasa máis tempo, cada vez vemos máis inactividade neste sentido. Bueno, hai moitos concellos afectados que tiveron desde ese momento, desde que se retiran esas axudas, e ainda siguen tendo unha situación moi crítica, e nós sí entendemos que, non sei se legal, se políticamente, pero que sí é necesario e si debemos facer algo neste sentido. Nós e todos os concellos que nos vemos nesta situación. Algúns incluso en situacións que falamos aquí moitas máis gravosas que a nosa, porque si invertiron fondos municipais que non lles foron devoltos. Entonces, entendemos que é unha necesidade de facer algo. Ben, en calquera caso, insistir nelo, non? Non sei se os abogados che falaron algunha vez da necesidade ou da idoneidade de presentar recursos aos orzamentos do Estado cando se aproban, por o tema de se levan ou non levan a dotación económica, se eso sería positivo ou non. Non falamos nada porque de eso que comentas. O tema que se había falado cos abogados, e creo que foi o que ademais comentamos aquí nun dos últimos plenos, é que o mellor polo importe que supoñía a demanda para o noso concello, pois non era recomendable que nos fósemos solos. Nese mesmo momento, e creo que tamén o falamos aquí, desde a CON se decideu, e tamén a FEGAN neste caso, se decideu facer unha demanda conxunta. Obviamente, nos paramos ese proceso ou esa vía que estábamos explorando para presentarnos conxuntamente e, sobre todo, porque non supoñía ou non supón, en este caso, un gasto para ningún veciño das Pontes, porque eso sí o falamos aquí, presentarnos sós, pois ao mellor o coste que pode supoñer para todos os veciños ou que nos pode supoñer a todos os veciños pode ser moi elevado. É un risco bastante importante. Bueno, un risco para conseguir 54 millóns de euros. Si se consiguen, porque entendo que a reclamación, cando se faise con unha base sólida, non? É dicir, se nós cumplimos con todo o que deberíamos de cumplir e o Goberno do Estado non cumpriu, se nós fixemos todo o que tiñamos que facer, eu creo que aí, desde o punto de vista xurídico, xa sabemos como está a xustiza, non? Pode pasar calquera cousa por aí, non? Acabamos de aprobar ou de dar lectura a un acordo institucional tamén, non? A unha declaración institucional, pero bueno, quero dicir, o que sí, mira, todo isto das decisións que tomadelas sobre conversas ou sobre documentación por escrito?
Hombre, a ver, depende de cal seña a situación, obviamente. De todas formas, do que estabas comentando antes, decirche que obviamente se nos cumprimos con todo o que tiñamos que cumprir, que ademais efectivamente así está acreditado en actas de outros organismos, neste caso da Xunta. Hai unha parte, neste caso a parte do Goberno do Estado, que non cumpreu cos compromisos que se tiñan asinados aí. É obvio que é moi probable que a xustiza, neste caso, si este ao noso favor. Pero tamén é verdad que hai situacións de concellos, neste caso concellos asturianos, e ti o sabes, que si fixeron esa demanda, que si ganaron ese pleito e que a resolución que tuveron foi no momento que haxa fondos os teñen que cobrar. A día de hoxe ainda non os teñen. Entonces, claro, si desembolsas unha cantidad moi importante que non sabes canto vas a recibir. Bueno, esa é a situación, a eso é o que me refería. Pero, a ver, esa xente que ganou, esos concellos que ganaron, teñen unha resolución judicial na que apoiarse, e evidentemente non será este ano, será para o que ven o cando seña, pero teñen bastante máis do que temos nós hoxe en día. Sí, pero levan 3 anos, Bueno, e nós canto levamos con isto? Canto levamos con isto? Levan 3 anos nos que xa desembolsaron unha cantidad. Sí, pero eles xa teñen... En ese caso, tuveron a suerte de que o fixo a comunidade. Non o fixeron os propios concellos, porque senón non poderían asumir. Ningún concello se iba a presentar solo a eso, porque é algo que non podían asumir, o mismo que é o noso caso. Pero teñen un dereito xa adquirido firme. Nós, despois de cantos anos? 8... Non temos nada, absolutamente nada. Nada. Papel. Tampouco perdimos nada. Non perdimos? Tampouco perdimos nada. Aí había unhos fondos comprometidos, quero decir, non perdimos. Había unhos fondos comprometidos por parte do Estado que entendemos que son nosos e que temos que reclamar. Pero si é certo que é algo que non tiñamos, non perdimos porque non tiñamos. No momento en que nos metamos a un pleito e desembolsemos, repito, e nos afecta a todos como veciños e veciñas das Pontes, unha cantidad moi importante, para ir a un pleito que, en caso de ganalo, non sabemos se nos vai a devolver e cando se nos vai a devolver, pois é unha situación que, evidentemente, como decía antes, nos entendemos que ten un risco bastante importante. Se hai outra forma de facelo sin ser así, pois, obviamente, o vamos a facer de outro xeito. Primeiro, se o podemos facer de forma conxunta, a través dunha asociación da que somos membros, que, obviamente, pagamos todos os anos, e non é o mismo ir solos que ir da man de outros concellos que están na mesma situación. Se podemos facelo a través da FEN, non vamos a facer así. Eu penso que é algo lóxico, non nos fai falta un papel para decidir eso. Que supoño que estaredes de acordo, non? Nos que estamos de acordo é que perdimos. Ti acabas de dicir, bueno, non perdimos porque non tiñamos. Bueno, eu creo que sí, non? A nos correspondíanos ao céntimo 54 millóns de euros. Non perdimos. Non nos deron unha subvención, nos non la perdimos. Perdimos? Nos cumprimos todas as nosas obrigas. Houve unha parte, neste caso, o Goberno do Estado, que non nos deu os fondos comprometidos para eso. Bueno, entonces o Concello non recibeu, o Concello, os veciños e veciñas das Pontes non recibiron 54 millóns de euros. Pero eso é outra cousa. Eso é perder 54 millóns de euros, non? Eu non estou poñendo o dedo aí, digo, o Concello das Pontes, os veciños e veciñas das Pontes, perdimos 54 millóns de euros, que estaban asignados ao Concello das Pontes. Perdímolos. Non sei só que sí nos podemos poñer de acordo. O que parece ser que non nos damos posto de acordo e que temos que facer despois para eso, non? Pero, bueno, eu que sí che pediría, se é posible, e agora, mira, pido xoxe, non? É un informe xurídico, non? Por escrito, que se nos diga de si temos non temos razón e que deberíamos de facer, os riscos, eses que dis que se poden correr, é dicir, un informe completo, xurídico. Perfecto, me volverei a poñer en contacto cos abogados neste caso, porque habíamos, agora temos unha asesoría xurídica no Concello, naquel momento non a tiñamos e nos puxemos en contacto con un gabinete de abogados que foi o que levou outros casos similares, porque son casos moi particulares e moi complexos, e entendimos que esta xente que tiña experiencia en isto era mellor para facelo. Como che digo, naquel momento, xa o falamos aquí, paralizamos ese tema cando vimos que había ou se podía facer de forma conxunta desde outras entidades. Me volverei a poñer en contacto con eles. En todo caso, xa che digo, non hai ningún problema para trasladarvos a información por escrito e, por suposto,
para facer esa reunión que xa vos dixen que faremos en canto teñamos noticias. Había un tema de plusvalías e o tema do catastro de urbanizables que temos pendente tamén, non? Entonces podemos meter nesa comisión que se vai a facer xa por non perder moito máis tempo. Mirade, non fai moito, saleu na prensa un tema onde unha entidade deportiva daqui, concretamente o Club Deportivo As Pontes, nunha asamblea que fixo outro día, reconocía unha débeda de 314.209, un déficit. 314.209 é o que aparece na información do Progreso. O que se di tamén é que, entenden que é superable porque hai unha subvención do ano 2014 que o Concello non deu e que hai compromiso de recuperala, e despois que estaría tamén todo o tema das reclamacións contenciosas administrativas que teñen aberto, co cal eles entenderían que quedaría a pre a situación, máis ou menos. Pois, hasta onde nos chegamos, a subvención do 2014 na recibiron, fixemos unha comisión, hai unha acta desa comisión, porque non se xustificou a subvención anterior. Entonces, o que si nos gustaría é, si nos podedes aclarar si é certo ou non ese compromiso do Concello de darlle a subvención do ano 2014 e, en caso de selo, como se vai a facer. E despois, a outra pregunta é se sabemos algo de como están os contenciosos que presentou o Club Deportivo As Pontes polo reintegro de subvencións. Si, desconozo a noticia da que me falas. Hai días que me dá tempo ler o xornal, hai días que non, pero desde logo non sei a que noticia te refieres. En canto ao compromiso co Club Deportivo As Pontes, pois imagino que nas reunións que se manteñen con eles, pois se chegarán a acordos que sean interesantes tanto para o Concello como o Club Deportivo As Pontes. Non che podo dicir moito máis. Pregunta máis directa. Vades a dar a subvención do ano 2014, é dicir, 200.000 euros, a parte da subvención nominativa que leva? Non che podo decir aquí agora. Tenemos que reunirnos, me imagino que eso non é, evidentemente non é decisión que vai a tomar eu, me imagino que non tomará o alcalde, nin Chicho solo, sino que falaremos entre o equipo de goberno e nos teremos que reunir tamén coa directiva do Club Deportivo As Pontes para chegar a acordos, evidentemente. Sí, vale. O que di a prensa, escoita, o que di a prensa. Aseguraron que tienen el compromiso del Concello de recuperar la subvención de 2014. Eso que di aquí a prensa, non fun á asamblea, puidei ir, pero non fun, pero é que di aquí, entonces era por asegurar. Xa che digo que nin leín esa nova, la desconozo, nin fun á asamblea porque non son socio, quero dicir, son cosas que falaremos entre nosotros e evidentemente con reunidos co Club Deportivo As Pontes e como se fai con outro tipo de entidades, outro tipo de asociacións, sempre se trata de colaborar entre todos, o Concello coas diferentes asociacións e cando hai problemas o Concello sempre dentro das posibilidades bota unha mão. Quero dicir, non é algo que che pode contestar aquí inmediatamente porque primeiro tenemos que falar entre nosotros e sobre todo, digamos, a propia entidade non lo terá que trasladar. Evidentemente non me relaciono coas entidades, nin eu nin ningún compañero a través da prensa. Pois igual era bon que vos enterades do que di a prensa, non sei. Igual, noutras ocasións sí que vos enterades, non? Pero, unha cuestión, e esta xa directamente que quería ya facer pois o Concello de Urbanismo tamén. Superficies industriais. Nos presentamos unha moción que retiramos 2 veces, tuvemos unha reunión por ese tema e preocúpanos moi moito o feito de que en este momento o Concello das Pontes dispoña exclusivamente de 11.000 metros cuadrados de superficie industrial, apta para un empresario, unha empresa que se quere instalar aquí. Un dos temas que tocábamos aí era o tema de desenvolver o outro sector de Pena Porreira. Estivemos falando das posibilidades que había, nos pedíamos que se fora tramitando documentación urbanística xa, e aí o concelleiro quedou de informarse si se podía, non se podía facer, como e demais. Entón, queríamos información acerca das superficies industriales. Pois con ese respecto, sabes que creo que se vos comunicou que esta mesona, non sei se vos lo trasladou ao alcalde, non sei, en calquera caso vos lo traslado eu. Tuvemos unha reunión en Santiago cos responsables de Xestur,
acudimos ao concelleiro de Industria, Juan Carlos Romero, o alcalde e eu mismo, entenderon a problemática, estuveron revisando a documentación urbanística aprobada e entenden que se pode reestructurar desde onde partimos, co que temos aprobado de hoxe e considerando que sigue sendo urbanizable. Entonces, o que lles pedimos foi que eles estaban de acordo en asumir eles a iniciativa técnica, evidentemente firma de convenio por medio. Entón, o que quedaron a facer é repasar toda a documentación, as antecedentes e o que hai, e facernos unha, dúas, tres ou catro propostas para ver de que mellor maneira e con máis efectividade se pode replantear o ámbito, porque é evidente que como está plantexado hoxe en día sería moi complexo que o Concello por sí solo acometer a, digamos, a actuación tal como está plantexada. Entón, bueno, les dixeron que se pode, partindo da mesma documentación, facer un replanteamento e neso quedaron. Entón, bueno, dixeron que iban a tratar coa máxima prioridade posible e estamos a espera de que nos den unha chamada. Bueno, nos comprometímonos tamén con vos a mirar a documentación e opinar sobre a opción que plantexabades vos de desenvolver por fases o proxecto, non? Bueno, recordades que Penapurreira está ampliado en dúas fases, está separado por dúas fases, non? E polo que nos vimos na documentación, non sei se o comentaches tamén na Dirección Xeral de Urbanismo, tal e como está a modificación de normas que se fixo, habría que desenvolvelas íntegramente. A fase 1 por un lado e a fase 2 por outra. Pero non se podría desenvolver por sectores, por etapas, ninguna desas dúas fases. O cal quere decir que se quere facer, habrá que volver a facer unha modificación urbanística, non? Eso é o que parece desprenderse da documentación e eso é no que os técnicos de Xestur, estaba o director e estaban técnicos, digamos, bueno, que eu conozco xa de anos, que son bastante competentes, dixeron que eles vían a posibilidade de facelo de outra maneira, que sí, evidentemente, eso estaba para desenvolverse na súa totalidade, que foi o que che expliquei antes, na súa totalidade vai ser bastante difícil que por sí solo, e unha vez fallado o proxecto do Miner, o pode acometer o Concello, ou sí, pero desde logo sería unha decisión de calado, non só no presente, sino para os próximos anos, e, polo tanto, nosotros creemos que se podería desenvolver por fases, replantexando o proxecto e neso no que quedou facer Xestur. Solicitarvos axilidade porque nos parece que é un problema dos prioritarios que hai, non? Bueno, fallado o da minería aínda non? Porque aínda temos posibilidade de recuperar algo aí, non? Para facelo inmediatamente está claro que sí. Vale. Nos estaremos de acordo. Mira, non sei se Toñito leo a prensa tamén, imagino que sí, ou, cando menos, el se responsabiliza das declaracións que salían del, non? De Toñito. Toñito aseguraba nesas declaracións á prensa que o Concello, e el, personalmente tamén, como concelleiro, apostaba pola seguridade e a prevención, non? Como unha das, digamos, das características da súa responsabilidade, non? Bueno, nos queremos cadrar esa aposta pola seguridade co que ocorreu na Avenida de Vilalba coa instalación do último circo que estivo ali, non? Imagino que non vos lo terei que explicar o que ocorriu, sobre todo a Toñito, porque pasa todos os días por ali, varias veces, non? Pero aquilo foi unha situación caótica e insegura, desde logo, desde o punto de vista da seguridade vial, non? Ali chegou unha caravana de camións que atrancou por completo a Avenida de Vilalba, atrancouna por completo, non había tráfico, non se podía circular por ese tramo da Avenida de Vilalba. Cando se instalan, ocupan viais donde tampouco se podía meter ningún outro usuario e despois, por enriba, botaron por 6 días, creo recordar, aparcados aos dous lados da estrada, unha estrada que, como ben sabedes, ten o período quincenal e quen se pasa do día 1 ao día 2 non é a primeira vez que se lle multa, lóxicamente, vale? Pero estuveron aparcados durante 6 días aos dous lados da carretera, estiveron aparcados camións de grandes tonelaxes e, ademais, estiveron aparcados en curvas, nunha zona bastante perigosa, impedindo a visibilidade en cruces. Non vamos a falar tampouco do estado no que quedou a beirarrúa, que hai que ir a vela, nin no que quedou a estrada durante días tamén, porque en esa época choveu e embarrouse bastante, como decía Toni, pois tiñamos que andar pisando lama por ali, non? Bueno, eso foi o que ocorreu durante 6 días na Avenida de Vilalba.
non vimos ningunha actuación por parte do Concello. Ningunha. Eu sufro na Avenida de Villalba igual que ti, igual que todo Dios que pasa por ali. Xa, pero ti tes unha responsabilidade, Toñito. E o que nos cuestionamos é de falamos co dueño do terreno ese para que non se pode volver a meter un circo aí. É a única solución, porque... A ver, si, Kiko, si é certo que, a ver, o que pasou vímolo todos, ocurre que ao final estamos todos na dicotomía, na disyuntiva de autorizar ou non autorizar, e además foi cara ao futuro, este tipo de instalacións, porque eles, a ver, como se fai, eles presentan unha serie de documentación, con o mellor con meses de antelación, na que non informan demasiado, é dicir, que eles cumplen o que teñen que cumplir desde un punto de vista legal, pero despois do que se presenta, o que hai, bueno, pode variar bastante. Entón, bueno, o mellor temos que reunir todos e tomar a decisión de non autorizar a futuro este tipo de instalacións polos inconvenientes que causan, porque ao final, se non é por unha cousa e por outra, sempre temos problemas. E tampouco, o problema é que unha vez que están instalados tampouco é fácil movelos, porque, bueno, porque se es multas o mellor non lles importa demasiado, porque o mellor con non volver por aquí xa está, e, en fin, hai unha serie de inconvenientes que non fai falta explicitarlos aquí. O problema é que unha vez que está autorizado, quitalos dali non é viable. Entón, o mellor hai que tomar, non sei se será pagar xustos por pecadores, pero o mellor hai que tomar a decisión neste Concello de non autorizar a instalación de circos con carácter xeral. Non sei. Desde logo, é algo que tamén nos preocupa a nosotros. Non é algo que viras ti solo, porque evidentemente todos somos veciños aquí, todos sufrimos as consecuencias de ti e os demais, e a verdad que esta vez foi espectacular. Como circo foi espectacular, pero polo malo. Xa, pero 6 días. 6 días. Podemos estar de acordo en que nos sentemos e faigamos debate sobre que pasa con ese tipo de instalacións. Non temos problemas por discutirlo, non? Ahora, vamos a ver. O circo entregou a súa documentación o 20 de marzo. 20 de marzo. O Concello, como ti dis, non lle pareceu ben a documentación, solicitoulle máis documentación e volveu-na a entregar o 27 de marzo. Hai un informe da Policía Local do 28 de marzo favorable, que non hai ningún tipo de problema nesa instalación. Non fai falta que choren, eles teñen unha resolución dun dos decretos que acabamos de dar conta ahora do 2 de abril. Do 2 de abril para a instalación dese circo en ese sitio. Vale? Hai informes favorables. Ahora ben, decir que temos que discutir sobre a ubicación dun circo, cando do que se trataba era de organizar aquelo, é dicir, se hai camións que non poden estar aparcados onde estaban, non poden botar 6 días ali. E máis, tendo, pois, a Rúa Meidelo ali adiante, que é onde se lle manda normalmente aos camións de tonelaxe que vayan a aparcar ali, non? Non só os do circo, a todos, non? Bueno, pois estuveron 6 días ali aparcados, aos dous lados da carretera. En algún caso, montando con un dos balcóns dunha vivenda. E non lles fixeron falta, As cadeas estaban tiradas no medio da carretera. Un camión aparcado ao lado do poblado do Anguieiro, aberto, cunha mangueira ali tirada e tal. Home, 6 días. 6 días. Creo que en esos 6 días o Concello tivo momentos de chegar ali e poñer algo de orden, Claro, choran, chorarán. Por entonces trasladamos aos veciños que cando lle vayan a multar por cometer unha infracción, que choren, que non vai haber problema. A solución é non volver a montar. Non estamos dicindo eso, Antonito. A ver. No, pero é que ti non peleas con eles, non os ficho ver ali. No, claro, nunca me tocou de pelear con eles, ten razón, no. Mira, en 6 días tiveches tempo de abondo para organizar aquel. E pasando todos os días por ali. Por ali do municipal. Pero que non tiveches ningún detalle de cando se foron, de mandar limpar a estrada. Como a Guardia Civil incluso. Vale, non limparon nin a estrada, ni a limpou o Concello tampouco. Tuvemos sorte que choveu. Vale. Pero ide ver agora como está a vir a rúa. Non? E tampouco vin que fora o Concello ali a mañalo. Témolo dito xa aquí varias veces. Na Avenida de Vilalba hai un problema, e non sei cal é. Acabades de aprobar tamén unha certificación das obras da Avenida de Vilalba da primeira fase, desde o cruce hasta prácticamente o cruce que tira para a Rúa Cabanas. Bueno, pois aprobache, nos preguntamos aquí que pasaba ca sinalización e ca pintura desa fase, non sabíades, pero acabades de aprobar unha certificación dicindo que a obra está rematada.
E está sin pintar, está sin sinalizar, e xa non falo dos aparcamentos que levamos reclamado desde fai tempo. A ver, Kiko, pero explicarche que nese proxecto non estaba contemplado a pintura nin a señalización horizontal, precisamente polo problema de anchura que ten ese vial e que ten, como ben explicaches, o cambio quincenal de aparcamento, co cual o eixe da calzada cambia permanentemente cada 15 días, por lo cual, por ese motivo, mentre non se tome ninguna decisión ao respecto, se siga mantendo a situación actual, está sin pintar o eixe central. Vamos a ver, pero é que esa mesma discusión a podedes aplicar en outros casos tamén. Na avenida de Vilalba non pintáchedes nin o eixe central, non pintáchedes aparcamentos, por suposto, nin tampouco fixéchedes outro tipo de señalización. E fixéchedes unha fase. E a outra fase que queda está en peor estado do que estaba esa. En peor estado. E agora moito máis. E agora moito máis. Hai que ir a ver o cruce da Rúa Ares, ca avenida de Vilalba, hai que ir a ver o cruce da Rúa Fene, ca avenida de Vilalba, non? E hai que ver o propio aglomerado desa estrada. Toni veo prácticamente todos os días como o vexo eu. Toñito veo prácticamente todos os días como o vexo eu. E no voso, a nosa vila, non vin por ningún lado que aparecera a segunda fase da avenida de Vilalba. En ningún sitio. Non sei se estades traballando con ela. Antes de fin de ano quedará reparado. Bueno, sí. O que? As fochancas é o que vades a reparar. Pero non vades a aglomerar como fixeches no outro tramo, nin vades a pintar tampouco. Antes de fin de ano estará acabado. Entonces non vades a pintar estacionamentos, nin... Espera. Estamos nunha cuestión que faría falla que opinar a xente toda de se temos que facer dirección única. Non sabemos se é interesante, se é inconveniente. Bueno, pois, si ten que opinar a xente toda, facedelle a pregunta a xente toda. Vamos a facer. Non? Pero facedio xa. Ou que temos que esperar a que se faiga esa consulta? Non? Polo que acabades de decir, entonces, a avenida da Habana tampouco se vayan pintar estacionamentos. Porque a Policía Local tamén nos recomenda facer dirección única. Bueno, pero mentras non se executa iso, que facedes? Pero como vamos pintar aparcamento? Que iso non podemos. Pero por que non podedes? Pero se acaba de dicir a lei que estamos variando dun lado para outro. Bueno, e pintar pódese pintar. E con dúas direccións non se pode pintar. Pintar pódese pintar. Outra cosa que se poda usar. Se está a señalización, non usas. Con dúas direccións non podes pintar aparcamento na avenida. Bueno, non vin eu ningún documento legal que me diga o Código de Circulación non di eso. Pois dicho a cabeza. Non sei, bueno, no, a cabeza dime que eso debería de estar feito, Toñito, e que o que se fixo co tema do circo durante 6 días non se debería de facer. Dimo a min a cabeza e imagino que cho di a ti tamén. Eu do circo non cho discuto nada, pero... Xa, pero 6 días, que non volvo pai. 6 días, 6 días. Cando fagas os ditos non sabes o que vai vir. Bueno, mirade, outro tema tamén. Nave do Polvo, estades cas obras. Sí. A principio de ano abreuse o turno aí para que a xente fora a reservar, non? A xente reservou durante todo o ano xa, durante todo o ano, non? E hasta onde nos chegamos debe de haber unhas 100 e pico persoas que están afectadas ahora polo tema da obra e que se lles enviou un escrito certificado dicindo que non podían facer uso desas instalacións porque se estaban facendo obras, non? Hasta onde nos chegamos. O que sí vimos é que nese escrito tampouco se deu alternativa, non se lle dixo, bueno, pois non podedes utilizar esa instalación, pero tedes dereito a utilizar outra instalación, non? Por exemplo, poñer unha carpa, outra carpa, non? Aí tería máis sentido, porque é xente que foi a principios de ano a facer a súa solicitude e que a principios de ano contaba con que iba a ter a solicitude. Xa non digo que cando se deu ao principio de ano se lles dixera, no, vamos dar os 3 primeiros meses, os 4, que fose, non? Facelo de outra maneira, non? Pero podíalo facer. Por outro lado, ali tamén hai unha concesión e hasta onde nos chegamos unha concesión legal, non desta puntual e provisional, non? Legal, vale? Que vai pasar con esa concesión? O que pasa con esa concesión mentras vades estar facendo as obras? Bueno, o tema da nave do pulpo, Kiko, efectivamente se lle comunicou á xente que tiña solicitudes presentadas que durante o período de obras obviamente non se podía utilizar. Cando se abriu o prazo, xa se lle comunicou á xente que a nave do polvo era susceptible de facerse obras e que, polo tanto, non se podía garantizar a disponibilidade porque non sabíamos cando se empezarían as obras, nin cando estaría adxudicado e, polo tanto, non eso. Pero sí que se advertiu.
Unha vez que xa tivemos confirmación de cando se podían iniciar as obras, o que se fixo foi ver todas as solicitudes e comunicar os que tiñan a solicitude para esas datas en que van a permanecer as obras ou que van a durar as obras, que durante ese tempo non iso. E, efectivamente, non se ofreceu unha alternativa, porque xa o sea, non se recolle en ningún lado que haxa que ofrecer unha alternativa, porque xa a teñen, é dicir, as persoas que teñen esa solicitude, a alternativa que teñen é solicitar outras instalacións ou ver, pero non se pode decir usted que ten solicitado para a celebración dun cumpleanos, por exemplo, nas instalacións do polvo, en vez de facelo no polvo, faiga vostede no hexágono, por exemplo, non se fai así, non? Outra cousa é que, repito, estaba a xente advertida. É un período concreto de tempo, unha vez que se finalicen as obras, pois se poderá volver a recuperar a utilización do espacio e esperamos que regulado doutro xeito e tal, que, como vos decía, creo que vos lo comentei xa nunha comisión, que estábamos preparando o borrador dese regulamento e poder velo e consensualo para leválo a cabo tanto o regulamento da caseta do polvo como o muiño de Prieto. Falabas dunha concesión, supoño que te refires ao pulpo, non? Bueno, ata donde eu sei, esa concesión está caducada. Polo tanto, esa persoa, ese pulpeiro ou esa pulpeira que ten a concesión caducada e, polo tanto, estaba, creo que, en precario actualmente. Haberá que sacar esa concesión tamén, informar a Secretaría e así sacar adiante o procedimento para que poida permanecer ese servizo nesas instalacións. Sí que a persoa, o pulpeiro en cuestión, sí que veu a falar que como podía facer para continuar dando ese servicio. E nos, lóxicamente, pretendíamos que efectivamente houbera ese servicio, sobre todo porque a cidadanía así o require, non? O demanda. E se está a poñer ali na mesma zona, pero trae el a súa instalación. Creo que monta un toldo, non? Eso, ven coa súa propia infraestructura e solicitou permiso para instalarse ali, tamén en espera de que se saque esa concesión. Bueno, o mismo que se lle manda un escrito dicindo que non vai a poder utilizar esas instalacións, a persoa que a tiña adxudicada, e dis que ten outras alternativas, tamén se lle podían comentar cales eran as outras alternativas, non? Para a mesma tipo de celebración, que instalacións pode aportar o Concello? Pois para ese tipo de celebracións non hai outras instalacións máis que en este caso o hexágono, a zona común do hexágono, pero é verdad que tamén ten que ser si non están sendo utilizadas ou non están reservadas por algunhas das asociacións que teñen a súa como se dice? Bueno, o seu local ali, non é a súa actividade. Despois, é verdad que o caso concreto do hexágono, pois, bueno, ter esa a ventilación que ten e tal, pois é un sitio que depende da época, pois é máis agradable ou menos agradable realizar calquer tipo de actividade ali, non? Pero, en calquer caso, repito, é algo puntual, as obras hai que facelas e, polo tanto, non se pode desarrollar aí a actividade. Si fora algunha cousa concreta ou tal, pois, si alguén o solicitara, se trataría de buscar outra alternativa, e no caso da vela se lle concedería, non? Pero se non había esa posibilidade, pois non pode ser, é dicir. Moi ben, mirade, nun pleno estivemos falando tamén dos pasos peonil, falábamos do problema de seguridade que nos víamos tamén coa ubicación dos contedores do lixo, nesas zonas en diagonal onde non se pode aparcar, pero están colocados os contedores, vemos que siguen colocados ali, que non debe de haber ningún problema. Nos solicitamos no seu momento o informe da Policía Local que asegurara, que cando menos aseverara que aí non había ningún tipo de problema, non nos chegou.
tamén solicitamos outro informe de un paso peonil que era o de Celso Emilio Ferreiro, o da parada, non? A min, o que se nos dixo aquí neste pleno foi que había un informe da Policía Local que era quen avalaba ese cambio peonil, non? Bueno, nos pedimos o día 16 de marzo copia do informe. 16 de marzo. Hoxe, en maio, non temos, nin tivemos acceso a él. Pois, sinto retraso, neste caso, fai o que vos lo envíen inmediatamente. Vale, pois aproveitando... Pleno dunha chamada... Correcto. De todas formas, o Celso Emilio Ferreiro vamos a variar, Vádelo? variar. Vale, pois... E en que sentido? Unha teoría que teñen os policías locales era que dicía 50 metros ou doutor, pero fun ali con eles e non hai ningún inconveniente en poñer máis para aquí. Podese poñer na zona onde estaba originalmente? Sí. Perfecto, pois era o que queríamos. Que deo soportar. Vale, mirade, e podíades entonces falar tamén, igual xa o tedes visto, un paso peonil tamén na Avenida Ortigueira, no cruce ca Rúa Xermade, creo que é, e a Rúa Ourense, pode ser? Avenida Ortigueira, ca Rúa Xermade... Sí, ali hai dous pasos peonils, se non recordo mal, pero no que é a Avenida Ortigueira só hai un, que é do cruce que dicimos hacia o Concello, hacia baixo. Nos o que pediríamos é que se puxera outro para a parte de arriba, hacia o cementerio, no mismo cruce. Pois mira, os cementerios municipales dime que desde a Rúa Cobelos a donde está o Bar Daniel que hai 22 pasos de cebra, que non é normal, poñer máis. Hasta onde está o bar? O Bar Daniel, que hai 22 pasos de cebra. Pero bueno, se hai que poñer outro, eu falo con ele. E cal é o problema? Estudiaremoslo, hombre, se é necesario... É que se non... A ver, digo, na Avenida Ortigueira hai un que queda pois enfrente da PREM, máis ou menos, non? Sí. Decimos que na parte de arriba, nese mismo cruce, pero cara ao cementerio. Bueno, sin facer publicidade, vale, sí, enfrente da tenda de modas que hai ali, sí? Ali é donde nos decimos que sería necesario pensando, sobre todo, nos colexios, na xente que ven dos colexios. Se non, obligalles a facer un cambio que non é moi normal. Pero teñen cambio arriba, onde sale de rostro. Sí, donde hai os contenedores xusto ao lado do paso peonil. Bueno, se hai que poñer un... Non sei, ou quitades os contenedores ou ponides un paso peonil, non sei, o que queirades vos. Bueno, se ese é o motivo, mirarase outra vez, porque a mellor os contenedores os desplazaron no momento en que o recolle o camión, pois ás veces quedan colocados... Levan tempo xa. Bueno, pois... De todas formas, a Rúa Xermade non o ten. E vindo por a cena de Avenida Ortigueira, pois habría que telo. Bueno, se mira o tema do cruce, se ese é o problema por pintar un cruce de peóns máis, ou eso, si garda as medidas de seguridade que ten que gardar, non sei, o regulamento, porque sei que hai cuestións de seguridade respecto de cruces e demais. Sabemos tamén que eso non é así, porque se queres damos unha volta pola Avenida Habana, en cerca algún colexio, hai nos pintados a escasamente 2-3 metros un de outro. Non o sei, tampouco hai ningún problema, pero xustificao a zona. Vale, repito, si reúnen as condicións de seguridade que haxa que adoptar e tal, e efectivamente necesario, pois non hai problema. Bueno, é o que estamos pedindo, nos entendemos que sí. Mirade, unha cousa, sobre o tema das obras de humanización, non? Estades acometendo esas obras de humanización, non vamos a entrar no tema do adoquín, pero sí en que, en algúns casos, é evidente que algúns dos elementos que se están poñendo pois non están ben colocados, non? Non vamos a comentar o caso de aquí do Concello, do aparcamento, que hai unha farola que, se queres aparcar ben, non podes salir do coche, non? Porque, ademais, o sentido do aparcamento é o que é, non? Entón, molesta aí a farola, molesta. Non sei se cambiala para adiante, para atrás, mas, non sei, modificar. E en ese mesmo sentido hai outra farola tamén na Rúa Alexandre Bóveda, que xa está pintada, xa está crocada, porque dar o cruce desde a Avenida da Coruña, xirar na Avenida da Coruña hasta Alexandre Bóveda, un camión, cando menos, non pode librar. Non pode librar. Tenlle que tocar aquela farola, sí ou sí. Non? Entonces, que miredes esa farola tamén. E, bueno, na praza do hospital, elementos tamén decorativos, sobre todo cando se tira cara a Avenida Habana, hai algúns que invaden prácticamente a estrada. Non? Están moi preto da estrada, algunha papelera ou algo por el estilo. Non? Entonces, bueno, que se lle botara unha visual a esa situación. Vale. Unha última cousa que me gustaría a min comentar é por que non pedichedes bandeira azul para o lago?
Bueno, é un tema que ademais falamos precisamente a semana pasada, que tivemos a visita de membros da Corporación de Valdoviño, estivemos falando ese tema. E que ademais comentamos, comentei neste caso, o luns na Xunta de Galicia, porque mantivemos unha reunión por outro tema, que é un tema de formación, que, xa de paso xa volo traslado. Fomos á Xunta o luns pasado, xunto co Concello de Valdoviño, para facerles unha proposta para poder facer de forma conxunta a formación que se require para os socorristas. Sabedes que o ano pasado, non só nós, en todos os sitios, houve un grave problema co tema de que non había xente que se presentara para os postos de socorrismo. Unha, porque é un traballo moi estacional, que habitualmente o desempeña xente que está estudiando e que se require unha titulación que é moi costosa, porque para moitos deles, que ademais non é un sueldo moi elevado, pois supón ter que gastar prácticamente todo o que cobran durante o período de verán para poder formarse para traballar en eso, non? O que fomos a trasladar á Xunta era a posibilidade de que colaboraran, neste caso entre co Concello de Valdoviño e con nós, para poder facer a formación de forma conxunta. Nos aportaríamos as aulas para a teórica e a piscina municipal, porque cumple con todos os requisitos que se exixe para esa formación, e Valdoviño aportaría as súas instalacións para a parte práctica, todo o que ten na playa da Frouxeira, non? A resposta por parte da Xunta, neste caso, foi bastante positiva, parece que están bastante interesados, porque además nos trasladaban que eles mesmos ven que o tema dos socorristas e a formación e a titulación que se require pois xera moitos problemas e que, si é posible, si técnicamente é posible que se poida trasladar, que se poida dar aquí esa formación, pois que vamos a ter a súa colaboración. Sobre o tema da bandeira azul, porque precisamente o tratamos ali tamén ese tema, decir que si baraxamos a posibilidade, non a pedimos este ano, verdad, pois porque non o falamos antes, e baraxamos a posibilidade de pedirla de cara ao ano que ven, non? O que se nos traslada neste caso por parte desos propios concellos que a teñen e que van a deixar de solicitala, e por parte da propia Xunta de Galicia, neste caso, dunha das direccións da Xunta de Galicia, é que actualmente os requisitos que se piden para ter esa bandeira azul en moitos casos pois non compensan o que é a propia bandeira, non? Nos si entendemos, tamén o trasladei na Xunta, por iso che digo que o vamos a mirar, que a repercusión mediática que lle pode dar, neste caso o Lago das Pontes, o tema da bandeira azul, pois o mellor é positivo para nós, non? Entonces, pois, é un tema que temos aí pendente para miralo, en todo caso, de cara ao ano que ven poder solicitala. Básicamente porque tamén entendemos que no momento en que se faga, o lógico é que haxa ali unhas instalacións non provisionais, como son ahora mismo, porque polo tema que comentaba antes Toni, hai certas cousas que todavía non se poden facer nese solo, pero no momento en que si se poida solicitar esa bandeira azul. Mira, hai outras zonas de baño tamén reconocidas, creo, no Concello, non sei se do Encoro se sigue mantendo como zona de baño, tamén se podía mirar aí, además en instalacións creo que está mellor que o propio lago, creo non, podemos afirmar, e despois, decir que valoredes tamén o efecto negativo que pode ter unha bandeira azul, no sentido de que se agora veñen entre 60, 70, 80.000 persoas ao lago, con unha bandeira azul podrían vir moitísimos máis, non? Entonces, teríamos un problema aí de poder atender a tanta xente, non? Unha última pregunta sobre o tema do acceso. Non sei se alguén nos pode decir como está a situación do novo acceso, da nova estrada. No, o lago xa ten acceso.
No, decimos o novo acceso, cando falamos do novo acceso, falamos do acceso á vila, non? Do que se nos quitou e non se nos devolveu de momento. Non teño información nova sobre o que falamos as últimas veces. Non sei ni siquiera se está o proxecto executivo, ainda que nas últimas conversas nos decían que era inminente. Tamén é certo que nos dixeron que sobre o proxecto inicial e o de obra non iba a haber ninguna variación. Se nos garantiza que o primeiro tramo que se faiga, que ademais é o máis doado, desde que se inicien as obras, en 5 meses estará rematado e aberto, e o resto sigue a tramitación ordinaria, que, como ben sabes, pois depende da Xunta e levará a tramitación ordinaria de calquer outro proxecto. Non creo que haiba ningún avance, ningún adianto sobre os plazos que manexábamos, salvo a diferencia de que además así o exiximos, de que o primeiro tramo seña o primeiro en executarse e o abran inmediatamente. Nos dan a plazo 5 meses desde o inicio da obra. Non teño máis información. Ben, pero non sabemos se ten entregado o proxecto Endesa ou non, aínda. Non. Bueno, recordarvos que aprobamos unha moción por unanimidade fai 2 meses, non? E, bueno, encomendábase ao alcalde desenvolver os acordos e entre eles era urxir a Endesa a entregar o proxecto e, entre outras cousas, tamén era falar ca Axencia Galega de Infraestructuras para que se procederá á execución por urxencia, polo método de urxencia, non? Bueno, van 2 meses. Vir ahora aquí a decir que aínda non sabedes se teñen entregado o proxecto Endesa, a ver, non queda moi ben. Non queda moi ben porque a moción aprobámosla fai 2 meses. Pedirvos aí que vos preocupedes. Sí, eu quería facer, antes de algunha pregunta que teño dos robos, un deles sería, antes o comentaba Kiko, todo o tema de moitas das preguntas que plantexamos nos plenos, cousas que nos decides que, bueno, que xa se nos informará, xa nos se enviará a documentación, eso non ocorre, se dilata no tempo, chegamos a 20 pleno, entonces entendemos ou entendo que habería que, de algún modo, organizar algún tipo de control, por exemplo, sobre o tema das preguntas, sobre o tema das mocións. Eu hai mocións que presentei hai 3 anos que ainda non teño resposta do concelleiro responsable, da concelleira responsable deste tema, polo motivo que seña. Entón, gustaríanos que, quizá, con a periodicidade despois de cada pleno, que non pasara moito máis dun mes ao mellor, e que se poidera facer, que convocara as comisións pertinentes según área competente para poder levar a cabo este control. Porque en ocasións, as mocións, si aprobámoslas aquí en pleno, se o mellor no seguinte pleno non está o concelleiro responsable, non sabedes dicirnos como vai o tema, e temos pedido en ocasiones incluso comisiones e non se convocan comisións. Entón, creemos que é importante que poder facer control sobre este traballo e sobre esas preguntas que facemos nos plenos. Outro segundo rogo, xa o teño dito en máis dunha ocasión, e os meus compañeros tamén, que a normativa de normalización lingüística do Concello das Pontes hai que cumplila. E no capítulo 3, cando di do uso de galego na organización municipal, no artigo número 3, di que as actuacións internas do Concello faránse en galego. Entón, que cumplade esa normativa porque isto non se está cumplindo. En canto a tema de preguntas, antes, cando falábamos do tema dos permisos de auga de Galicia, quería preguntarvos por que eses traballos que se fixeron na Cale 4 non tiñan permisos de auga de Galicia. Non é que non tuveran permiso de auga. Que non se pediron ou non se aceptaron. Hai un informe eu non recordo en que data se fixeron, pero sí recordo que houbera un temporal importante. Era unha zona que levaba anos sin facerlle o mantenimiento debido, e en moitos casos por podredume, ou outros casos simplemente pola forza do vento, caeron moitos árboles. Falaba Kiko antes ou algún outro compañeiro de que se fixeron podas. Non é que se fixeran podas, é que houve árboles que se veu que estaban podres e que calquera momento podían caer, entón se cortaron directamente
pero polo risco que supoñía. Non se colleu ningún árbore san e se cortou, simplemente se actuou sobre que supoñía un risco evidente para persoas ou que poidera pasar por ali. Entón, en base a ese informe da policía se actuou, pero xa digo que foi unha retirada de elementos vegetais perigosos e incluso algún, o que estaba partido non remataba de caer, outro que evidentemente estaba a poder se cortou, pero nada máis. Se non, sempre procuramos pedir permisos para ese todo tipo de actuacións. Como podes observar tamén, nos primeiros puntos do orde do día había informes da intervención municipal onde se decía que o cruce do río Eume non había permiso da Auga de Galicia. Hai permiso da Auga de Galicia, che podo contar que hai permiso da Auga de Galicia hai moito tempo e que esa factura estuvo presupostada 2 anos seguidos e non se pagou, porque a intervención non se deron conta. Eso sí, vimos aquí con un informe de reparo suspensivo. Entón tamén, eu non digo que seguramente moitas veces cometemos erros e ao mellor hai expedientes incompletos, pero en principio tratamos de que todo vaya como ten que ir. E a veces, pois, nos equivocamos todos e che podo asegurar que neste caso o informe de reparo suspensivo da intervención municipal iba completamente errado. O outro informe de reparo suspensivo sobre unha actuación no cementerio de San Pedro de Eume que por un apuntalamento dun muro despois de iniciar un expediente de responsabilidade sobre o arcebispado de Santiago que non contestou a día de hoxe e que vamos ter que facer nosotros e vamos ter que facer o proxecto, pedir os permisos e arreglar o muro, porque quen o ten que facer non fai, e ainda así o facemos por obligación e ainda así vimos aquí con unha factura de reparo suspensivo. Por iso, que digamos, a hora de ver as cousas, que miremos con un pouco miremos ben as cousas, porque todos nos podemos equivocar, pero procuramos facer as cousas ben. Eu non sei se o mellor para detectar se había podredume nas árbores contrataxe desos experto en toxicoloxía do que falaba o alcalde hai un ano ou así, pero a vista dos transeúntes, algunhas das árbores que se cortaron non parecía que estiveran en mal estado e parecían traballos simplemente de poda, co cal non era unha urxencia pola que, bueno, pois non houbera que pedir permisos. No, eu che digo, se queres saber, o informe da policía está aí, además non é un informe que poñan policía, sino que está acompañado de fotografías onde se ve os elementos vegetais que estaban caídos. Sí, home, claro que sí, como non. Sí. Ben, en outros plenos xa preguntei polo estado tanto do paseo fluvial na zona da vila, o último creo que, e tamén do estado da Plaza Roxa, da biblioteca e tal, comentáchedes que, bueno, que estaba desiniciando, iba a desiniciar traballos, bueno, entendo que de recuperación ou de mantemento na zona do paseo e na biblioteca na Plaza Roxa igual, non sei como está o tema. Na zona do paseo estamos estudiando outro tipo de materiales que duren máis, que a madeira ali no río dura pouco. E o estudio vai tardar moito tempo, digo, porque... Penso que este bravo estará feito. E o tema da Plaza Roxa e o estado da biblioteca, das goteiras e isto? Eso mirouse e se vai a proceder ao arranxo das goteiras. E o estado da Plaza Roxa, porque algunha vez comentarades que, claro, como tiñades pensado facer obras da que non se sabe cando, a verdade é que é perigoso, ali é un sitio onde pasa a xente, está levantada o chan, é dicir, un sitio... Non está levantado o chan. Sí, o que está na revisión que se fixo de como é o estado actual e tal, pois efectivamente hai escaleiras, bueno, aparte que esa plaza non ten accesibilidade ninguna, polo menos nunha parte dela, tal, bueno, necesita unha remodelación integral que é o que pretendemos facer, non? Pero temos un problema acuciante agora mesmo, é urxente, que é as goteiras que se producían nas instalacións da biblioteca. E, polo tanto, son as que se van a arranxar en espera de levar a cabo un proxecto moito máis ambicioso que é a da remodelación integral desa praza. Outra cosa que quería preguntarvos é se nas obras que se fixeron de rebaixe da calzada na zona da avenida de Ortigueira, a zona máis próxima á Praza do Hospital, se hai informes que aconsellan ese tipo de rebaixe da calzada, do que serían as beirarrúas, non? Eso na Castelao, non? Sí, bueno, sí. Se hai algún tipo de informe que aconselle facer ese tipo de rebaixe da calzada. Non sei... O digo porque a beirarrúa estreita, o rebaixe da calzada fai que en ocasiones os coches invadan tamén a beirarrúa é un lugar de paso habitual. Casi podo asegurar que non hai un informe. O que hai é un proxecto que, lóxicamente, garda...
Claro, que garda ou fai prevaler todas as condicións técnicas de seguridade que sean requeridas, non? Polo tanto, non se pediu ningún informe. O sea, o que está claro é que hai unha vía delimitada, unhas aceras delimitadas, e que os coches teñen que pasar pola vía, non polas aceras, do mesmo xeito que hai que aparcar nas zonas establecidas para aparcamiento e non para aparcar encima das aceras, é dicir, é algo de sentido común, pero se a pregunta é hai algún informe que aconselle rebaixar ou tal? Non, non hai ningún informe. Hai un proxecto que cumple con todas as características técnicas e legais ao respecto dunha obra desas características. A única ventaxa que teñen de servir as rúas é suprimir as barreras arquitectónicas. A ver, a mobilidade e as barreras arquitectónicas son necesarias nun paso de peós, non nunha zona onde ti non deberías cruzar. Isto facilita toda a praza, toda a carretera. A mobilidade, Silvia, se me permites, non é só nos pasos de peós, é dicir, a mobilidade é en todas aquelas cuestións claro, que creen algún tipo de impedimento. Lóxicamente, baixar unha acera pois é un impedimento, independientemente de que o teñas que baixar nun paso de peós ou fora dun paso de peós, é dicir, pero en calquer caso trátase dun proxecto, vale? E dunha decisión de acometer esas obras con unha estética determinada e baixo as premisas de accesibilidade, de mobilidade e de prioridade dos peós, non? Que é, digamos, a premisa que se está a traballar dentro do que é a planificación das distintas remodelacións e das obras deste Concello, con lo cual a pregunta que era esa, non hai ningún estudio ao respecto, o que hai é un proxecto aprobado e que garda con todas as condicións legais e de seguridade de homologación. Que temeados tramos, quizá, sobre todo en Beira Rúas que son estreitas, quizá habería que poñer algún outro tipo de, pois non sei, algún tipo de elemento que asegurara, bueno, pois en este caso o paso dos transeúntes, porque hai zonas nas que sí que, bueno, además os coches ali levan unha velocidade bastante, e hai tramos nos que, bueno, pois dende o noso punto de vista non parecen demasiado seguros, dadelle unha volta e que damos unha volta, pero en calquer caso, repito, estamos mezclando moitos elementos, non? O tema da seguridade é un tema complicado, lóxicamente a velocidade está regulada, dices, non, é que baixan a moita velocidade, sí, pero é que está regulada, é dicir, non se pode baixar a máis velocidade da permitida, e que se poden dar situacións, bueno, pois, en calquer caso, é o que é, non? Daremos unha volta por si se pode facer algo ao respecto ou se efectivamente é un problema. Non o consideramos como tal, repito, porque hai o proxecto que cumple con toda a normativa ao respecto, non? Pero, bueno, tomámoslo en consideración e ya daremos unha volta. Vou fazer eu aquí tamén un par de preguntas. A primeira pregunta é unha moción que tuvemos aquí en outubro de 2016 sobre o tema das carreteras Somede, Freixo e Deveso das Diputación. Se sabedes algo deste tema, porque entendo que non será para estar no caixón, que será para movela e sobre todo que vos corresponde os que estades mandando. Non recordo a moción. Pois eu digo que non a teño aquí, non a recordo. Pois faleiche de outras dúas veces xa da moción e dixécheme que non había problemas. Pero agora que non sei a cal te está referindo, me dices unha moción do ano 2016, pero non sei cal é. Eu agora mesmo digo que a provincial de Cervicol vai sanchear e aglomerar. As da Diputación, estou falando. A de Cervicol. A de Cervicol. E a da Diputación. As outras tres, nada. Eu non che podo dicir ahora mesmo algo que sei que non sei que fijo. Non sei, cales eran as que estaban na moción, é que non sei que carreteras eran. Somede, Freixo e Deveso. Bueno, as que son propiedade da Diputación, se refería. Da Diputación. Pois a Diputación ten un plan de vías provinciais nas que todos os anos acomete melloras nos viales que son da súa propiedade.
Non o teño aquí, Raimundo, non sei cales están para acometer. O que sí che podo decir é que as que son dentro do ámbito do Concello das Pontes e que son de titularidade da Diputación Provincial e que están en mal estado e que necesitan, pois non sei, un mantemento ou que necesitan arreglar baches ou que necesitan algún tipo de desbroce Aquí ou tal. estábase tratando dunha ampliación, de sacar curvas. Vale, pois eso que se fai é solicitarlo á Diputación e se manteñen conversas ca Diputación. Lóxicamente, nin Toñín nin eu che podemos contestar se está xa... Pero que no momento se presentei esta moción no 2016, espero que vosotros yo trasladaras á Diputación. Obviamente, a Diputación dixera algo. Eso está trasladado, el che está contestando que a que está xa é a de Cervicol, non? Está adxudicado, aglomerado, hasta o límite da provincia de Lugo. A de Cervicol, que foi a que me quedou no bote que por suerte que non se pideu, pois esa sí que está xa aprobada. Aquí hai que fazer ao revés. Porque é máis doado, home. Pedir para o caxado é para que se faiga na veiga da nata. Bueno, outro rogo che, que, bueno, sobre todo do rural, o Concelleiro de Obras do Rural, a ver se fan os desbroces 2 veces ao ano en todas as parroquias do Concello. Sí, porque despois pasa o que pasa, que chegou o mes de agosto e hai parroquias que ainda non se estupou. Bueno, podemos dicir que se vai facer xa contratada a carretera desde a escola do Deveso a Ponte... Non estou preguntando isto, estou preguntando os desbroces das pistas. Os desbroces van... Levemos un orden. Despois, os indicadores que me dixeche para virar por o Deveso, para virar por o Somer... Os indicadores están pedidos. Que levamos xa ben tempo. Estaban ainda sin facer, claro. Están pedidos. Estaban sin facer. E nos Eiríos tamén me dixeron, isto é outro rogo, que parece ser que o indicador que hai nos Eiríos está baixo na rotonda. Entón, tería que estar en riba na salida dos Eiríos, hacia o corredor, porque ali prácticamente un que non conozca non sabe se dar a volta ao polígono, se seguir por ali. Eso sí que é certo. Sí, pero é que ten as dúas opcións. Dar a volta. Dar a volta como... Sí. Ti ten en conta que a carretera provincial é a que é a de sempre. Sí, sí. O outro é pasar por medio do polígono. Pero que, bueno, o panel indicativo está en baixo de todo, e aquele trociño, pois non sabemos se vamos para Momán, se volvemos para... Pero ti dis na rotonda da autovía. Claro, pero na salida en riba nos Eiríos, hacia a rotonda da autovía, non é indicador, non nos di onde imos. Pero como? Pero como é? Si iso era en carretera provincial. Vamos a ver, nosotros subimos polos Eiríos, a parte dereita dos Eiríos. Sí. Chegamos en riba, temos que girar á dereita para salir polo corredor. En baixo atopamos o panel indicativo, eso que nos pon que vamos a Momán, bueno, aos sitios onde vamos. A Villalbe, por aí. Pero antes de chegar aí temos un tramo que non sabemos por onde imos. Porque en riba que son os depósitos, ou non sei que son os que están a man dereita, a man esquerda está a carpintería metálica das Neves. Bueno, pois aí é onde tiña que haber un indicador indicando onde vamos. Iso é unha carretera provincial, Pois, a quen corresponda que se lle pida. Por a sencilla razón de que é moi normal, porque os que conocemos, pero os que non conocemos, é como, por exemplo, o Deveso, Somede ou Freixo, pois hai xente que vai aparecer a Devesos. Pero non está abaixo a indicación xa na rotonda de abaixo. Pero ainda hai unha novedade máis, e é que a Diputación acaba de facerse cargo da rotonda para aumentar a carretera hacia o polígono. A indicación abaixo, pero vale, veña, que é cuestión dunha señal, pedimos a rotonda esa temos dúas carreteras, unha iría por Mariña Leda e outra iría por arriba pola terminación do polígono, que non é dicir que teñamos unha sola, temos dúas opcións. Veña, xa está, máis que eso... Vexo que non te está interesando moito o tema. Non, pero se é cuestión dunha señal, pois pediremos unha señal máis, non pasa nada, está señalizado abaixo, pero non vamos facer aquí un mundo polo tema dunha señal, será cuestión de pedir. Despois quería saber tamén máis ou menos que orden vas levar co arreglo das pistas que tedes aprobadas para amañar, ou case todas me dixeche, vamos. As pistas do rural. Por onde vas a empezar? Esa aprobada non posa a Besvedrar. Este mes empezarás a facer... É que te estásme invocando as da parroquia para que vaya máis contento. Eu quero saber por onde vas a empezar, máis ou menos, se tens unha idea. Están aglomerando Caxete e Terval. Bueno, pois moi ben, alegro-me. Eso depende, a ver, os datos non che pode dar... Un segundo. Unha aclaración, non, breve. É dicir, un orden
É dicir, as que van a cargo de planes, entendemos, da Diputación, ou que vayan a cargo de financiación do FEDER. Estou falando, perdona, de pistas do Concello. Sí, eu estou falando tamén de pistas do Concello que van en diversos planes e que esas, lógicamente, a cometer esas obras va a estar vinculado a poder a licitación oportuna e a adjudicación oportuna. É dicir, eso non vamos marcando, podemos dar uns plazos aproximados, pero non che podo decir nin tollito. Despois hai outras pistas que faigamos con recursos propios, que eso aí conteste toñito. Bueno, pero algo, por exemplo, saberemos máis ou menos máis cercano ou máis lonxano. A de Caxente estás aglomerando, a de Cervás estás aglomerando. A que vai, desde a Escola do Beso a Ponte de Santo Tomé este mes. Empezas a facer. Sí, vamos a sacar a licitación o da de Pena E a dos Pedral dixécheme tamén xa A agora. de Pedral está pendiente de licitación. Sí, vais a sacar a da licitación, estáse preparando, está traballando... Foi aprobada no pleno, votaxe a favor. Sí, home, só faltaría. Despois de levar 10 anos pedindo para el, Raimundo, Pena de Francia... 10, case 12. Pena de Francia e Veiga da Nata, se non recordo. Pena de Francia e Ese Veiga da Nata. expediente está iniciando da Secretaría para sacar a licitación. Que é Maciñeira. Maciñeira tamén. Maciñeira ejecutarase en breve, esa sí que en breve, está pendiente só de adjudicar. Aí non é cuestión do... Hai tantas e ten tan mal estado. Xa, pero non é cuestión do que lle Cuanto digo... mal estado, eu quixera que foras ver algúns concellos próximos a nós. Pero aquí presumimos de ser un concello... Quero ver. Eu vexo moitas veces que se pon por aí cousas que somos un concello moi bollante, Bueno, vamos a levar un orden... A ver, repito, o que che decía, Ale, non é cuestión da prioridade que lle de Toñín cando lle dices por onde has pensado empezar. Non é por onde teño pensado empezar. É unha cuestión de tramitación e é unha cuestión de licitación. Salen a licitación, despois a medida que se van axudicando as obras é cando se poden empezar. E non levan un orden, levan o orden do proceso de licitación. Bueno, xa como me decides tamén da prioridade. Bueno, máis, algunha pregunta? pregunta? Con súa ausencia, contestarche esta que é o que quería, que eu tamén quero falar a veces. Pero que estamos no apartado de rogos e preguntas. Sí, Tú pregunta o que queiras e nos estou contestamos. tamén, estou tamén. Non teño máis preguntas para non poñerte nervioso hoxe. Algún rogo? Vale, pois veña. Moitas gracias a todos. Boas tardes.